Cantos galegos queren relanzar as enerxías limpas como decide Europa? Contamos neste novo RDG News. 3 de cada 4 galegos cren que na nosa comunidade autónoma deberíamos impulsar a eólica e outras tecnoloxías verdes para deixar de utilizar fontes enerxéticas contaminantes. Por provincias, o maior apoio ás renovables concéntrase en Ourense. Ademais, 2 de cada 3 persoas respaldan a estrategia de RDG de querer converter a nosa riqueza natural en riqueza social, por exemplo, abaratando o recibo da luz. Estes datos figuran nun macroestudo publicado recentemente. Segundo esa investigación, un 67% da poboación rexeita, de momento, o coche eléctrico porque é caro e non hai onde recargalo. Podes saber máis sobre isto consultando o noso blog, entrando en www.rdg.gal.